como sabedes, acabamos de proceder a entregar no rexistro do Parlamento máis de 13.000 firmas recollidas por todo o país en contra da Lei de Augas, pedindo bueno, pues, a retirada desta lei, ¿no? A derogación da mesma. Evidentemente, creo que a ninguén lle vai a sorprender a postura do Bloque, porque desde un principio, desde os primeiros borradores, manifestamos a nosa oposición primeiro aquel proxecto e logo a lei en todos os trámites que foi pasando. Como digo, nos rexeitamos a Lei de Augas e concretamente rexeitamos de xeito firme o canon da auga, a creación do canon da auga, a creación de un novo imposto indirecto que vai a gravar o consumo, calquer consumo, uso, consumo real ou potencial da auga no noso país. Consideramos que nun momento de crisis como actual, sobre todo, é injustificável aumentar impostos indirectos no noso país e, por iso, como digo, o noso rexeitamento foi total, presentando dende un primer momento a emenda dirixida a suprimir este canon. O Partido Popular aprobou en solitario, cos únicos votos do Grupo Popular, a Lei de Augas, aprobou en consecuencia o canon da auga, e, bueno, agora resulta sorprendente que o conselleiro, despois de negar a existencia deste canon para as catacións propias por activa e por pasiva, de pasarse meses antes da aprobación definitiva da lei, dicindo que o Bloque mentía cando informaba a poboación de que iban a ter que pagar as captacións propias, agora xa non poden negar o que é evidente, o que está escrito na lei, e agora acóllese a decir que, bueno, que sí, que está aí, pero que non o van a cobrar. Nos pensamos que unha vez máis minte, que isto é unha excusa ata que pasen as eleccións, efectivamente, ata despois das eleccións non se vai a cobrar isto, pero pensamos que, evidentemente, esta decisión non pode quedar a arbitrariedade do conselleiro de turno. Al final, o único que pretende é aumentar a recaudación, ¿no? É unha lei fondamente recaudadora, non é tanto xa porque o digamos nós, o prevén eles mesmos prevén un incremento sustancial da recaudación por este tipo de vías, ¿no? E, polo tanto, cara, a pregunta é de onde sairá, pois a idea de que do aumento do, en fin, do pago de todos os cidadáns, e tampouco é unha lei que pretenda racionalizar nada ni de resposta ao uso racional da auga. Naturalmente, tampouco atende ás especificidades do noso país, sexa do punto de vista do asentamento poboacional, de calquer outro tipo de cuestión. Tampouco, naturalmente, ten en conta cousas tan evidentes como que o suministro público, ¿no?, de agua e saneamento a moitas zonas do noso país, pois non existe, ¿no? Polo tanto, o que pretende incrementar a recaudación, o precio a pagar pola auga aumentará notablemente para os consumidores, vamos a decir, domésticos, particulares, notablemente, ademais nun momento, bueno, pues de crise económica, de non especial boa situación dos bolsillos dos contribuintes, ¿no? En ese sentido, tamén é evidente que a Xunta pretende extender ese cobro, diga o que diga, pois ao uso da auga de pozos, traídas particulares, por non falar incluso das propias aguas pluviais, ¿no? O cual, pois, en fin, xa en fin, representa ou expresa ben que se pretende, ¿no? Tamén ten un aspecto chamativo esta lei, que mentras se incrementa particulares ao consumo doméstico notablemente o prezo a pagar pola auga, os grandes consumidores esos siguen estando prácticamente como estaban. Aí sí que non hai incremento en proporción con unha utilización, en algúns casos, masiva da auga, ¿no? Ben, tamén, polo tanto, nos o que vamos a, como decimos, a propoñer que se derrogue isto coas iniciativas parlamentares que acaba de citar a compañeira, e é verdade que frente a esta campaña de información que está desenvolvendo o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Popular pois vai detrás de nós, seguramente ao mellor despois desta roda de prensa volverá a facer, dicindo que, pois, que nos faltamos a verdade, que mentimos, que estamos provocando unha alarma na poboación que non se corresponde á realidade. E o que quero decir é que a lei está publicada, aquí xa non cabe interpretación, todo o mundo pode ler o texto, todo o mundo pode
comprobar exactamente o que di, pero claro, a pregunta que temos que facernos é por que di o Partido Popular que nós non decimos a verdade cando son eles mesmos os que precisamente fan afirmación do tenor mentras eu sea conselleiro non se aplicará. Bueno, si mentras eu sea conselleiro non se aplicará, es que hai aplicación, ¿no? Por que alcaldes do Partido Popular sacan bandos ou notas de prensa dicindo que están contra a lei de augas? Pero para que van a estar en contra de algo que non existe na realidade? Por que responsables de Augas de Galiza afirman que o conselleiro ten a competencia de non poñer en marcha o cobro deste canon? Por tanto, a ver, algo non vai ben en esta argumentación. Si non é certo o que decimos, entón non sei por que hai que dar este tipo de explicacións ni de plantexamentos. Pero bueno, decía moi ben a compañeira Isabel, pois para que non quede dúbida, derróguese e así verá vostede como non hai ningún problema interpretativo. Nos creemos que si temos razón, que no que decimos, o Partido Popular, precisamente porque está acusando o golpe da campaña informativa do Bloque Nacionalista Galego por parroquias, etc., que seguirá, non está parada, pois, en fin, balbucea excusas de mal pagador. Pero, bueno, o mellor, xa digo, para resolver as inquedanzas da xente, suprimir o que a causa, non? Con suprimilo, teñen absolutamente arreglado, non? Por tanto, ben, hoxe presentamos estas cerca de 14.000 sinaturas, estánse a recoller máis, levamos feitos máis de 200 actos informativos, seguiremos explicando o que supón a aplicación desta lei, e, polo tanto, como moi dixe a compañera, o Partido Popular ten unha ocasión de ouro, terá unha ocasión de ouro de suprimir un canon absolutamente inxusto, irracional, que só pretende recaudar máis cartos, pero non resolver absolutamente nada, non?